moi boas, son Ernesto Fernández de Reis. A miña comida favorita son o ovo, o arroz blanco con ovo e atún. Para facer esta comida precisase auga, sal, ovos, arroz blanco e atún. Para facer esta comida precisase seguir os seguintes pasos. Primeiro, coces o arroz. Cando está blanco e blando, sácase e bótaselle o atún. E máis tarde, bótaselle o ovo. E se queres, bótalle tomates livres. O que máis me gusta como do arroz, que é blando. E despois bótalle atún claro e logo bótase o ovo da casa delicioso. E despois comes. Aos meus avós non lle gusta nada a carne e por iso come a pasta. Bueno, esta foi a mi comida favorita. Hasta pronto.